Tamén a vida, depende como a vivas. Se vives despacio, non tens por que enfadarte. Pois tens que fregar os platos, cociñar, fregar, despachar e arreglar de tú. Non che dá tempo, non podes educar os nenos, a tienda, a miña sogra, estamos todos xuntos ali, naquela casa. Entonces, bueno, cando fui para ali, non había nada, francamente, non había nada. Vendíase, compraba un saco de carofas, metían na forra da cociña e depois vendía unha a unha. Esa era a tenda daquela época. Si, xa me vivín ben. Con meus abuelos vivín estupendamente. Os 10 anos que vin ali, tuve o que quixen na aldea. E despois que me casei, miña sorte me tratou ben, e vivín ben. Pero como ver non había nada,